Ubicado no Mercado Municipal de Ribeira, atopamos o restaurante A Terraza do Mercado, un lugar acolledor onde desfrutar dunha excelente comida caseira cunhas vistas inigualables. O restaurante na terceira planta ofrécenos pratos recén feitos todos os días, elaborados con produtos de cercanía da lonxa de Ribeira que aseguran a calidade e a frescura en cada preparación. Para comezar o día, almorzos variados, donuts, croissants, gofres, racións, bocadillos, hamburguesas e tapas. Comidas e ceas á carta ou de menú, peixes e mariscos como prato estrela e os nosos postres que encherán de sabor o padal máis exquisito. Tamén facemos comidas para levar con prezos asequibles e amplo horario de 8 da mañá a 11 da noite. Realizamos eventos de todo tipo, cumpleanos, bautizos, baby showers. Dispoñemos dunha pequena zona infantil para os máis cativos. Na cuarta planta, volcada cara ao mar, espéranos a terraza, onde poderemos desfrutar dunha copa ou un café ao aire libre, acompañado dunha das mellores vistas de Ribeira. Neste Nadal, confíanos a túa cea de empresa ou amigos. Ven a coñecernos. Reserva a túa comida UCEA no teléfono 981 768067. Esperámoste na Terraza do Mercado, na Rúa de Galicia, na terceira planta do Mercado Municipal de Ribeira.